Bovicalc Dry is an oral mineral supplement given to dairy cows at drying off. It's a natural product which is available to dairy producers without prescription from a veterinarian. It contains calcium chloride and calcium sulfate, like Bovicalc, but it also contains ammonium chloride. It's recommended to give 2 boluses of Bovicalc Dry at the last milking before drying off the cow, or 8 to 12 hours before the last milking. Following oral administration, the boluses dissolve in the rumen within 30 minutes. Once released and following their intestinal absorption, the anionic salts in Bovicalc Dry modify the acid-base balance, causing a slight and temporary metabolic acidosis. This impacts the transport of glucose in the mammary gland, resulting in less lactose being produced. A reduction in the cow's appetite may also be observed. Overall, this leads to a reduction of milk production, which helps to reduce udder engorgement at dry-off and to prepare the udder for the next lactation. Bovicalc Dry offers a healthier drying off for all your dairy cows. The Bovicalc range. Bueno, bons días a todos. Ante todo, quero dar as gracias a Seragro por haberme invitado a estas xornadas e felicitalos por o gran éxito que teñe todos os anos. Vou a falarvos do detección de inhibidores en leite. É un tema que seguro que todos conocéis porque se leva facendo hai moitos anos. No obstante, Seragro considerou que podía ser interesante recordalo e, sobre todo, facer fincapé en algúns aspectos que, bueno, intentarei facelo, no obstante, calquer duda que teñan non dudeis en preguntala. Bueno, en todo control, en todo análisis, en este caso nos análisis de muestras de leite nos laboratorios, é fundamental que teñamos un sistema de control de calidad que garantice que os resultados son fiables, pero de pouco vale que isto sea así se a toma de muestra non está ben feita, se a mostra non é representativa do conxunto do que sacaron, neste caso do tanque ou dos tanques. Entonces, por eso, o Real Decreto 1728/2007 dice que quen será o tomador de muestra, define así como tomador de muestra, a persona que pode ser da industria ou non o ser, o que si ten que ter é unha formación acreditada tras haber superado un curso que foi validado previamente por a autoridade competente e que é un curso que teñen que renovar cada 4 anos. Este curso, en Galicia, estámoslo dando desde o legal a todos os que queiran asistir. Tamén insistir aquí, bueno, sobre todo recalcar que o número mínimo de muestras válidas ao mes por parámetros, según este Real Decreto, é de 2 para os parámetros obligatorios de punto microscópico, grasa, proteína, extracto seco magro, bacteriología, recuento total e inhibidores. E para células somáticas é un ao mes obligatorio. Esos son os mínimos. Logo veréis que en Galicia sobrepasamos isto con creces. Igual que o Real Decreto fala de que condicións ten que cumplir a persona que saca as mostras na industria, na explotación, o mesmo ocurre na industria. A ver, perdón, a ver se non cai, que as gafas non nos deixan sujetarse. Bueno, entonces eu que digo que o mesmo ocurre. O Real Decreto dice que a persona que saca as muestras nas cisternas no centro lácteo terá que ser un técnico de calidad do centro con formación exactamente igual que a mesma formación que se lle exigía ao tomador de muestras na explotación. Tamén insistir aquí que no caso das industrias teñen que sacar como mínimo 2 muestras por cisterna, porque unha delas vai ir ao legal, os laboratorios interprofesionais correspondientes, e a outra é para o centro lácteo para os controles internos que teñen que facer, entre eles control de inhibidores.
Tamén dice que os laboratorios que analizan estas muestras son laboratorios interprofesionales, aparte de estar dados de alta na base de letra Q, teñen que estar acreditados por a norma ISO 17025, que é de obligado cumplimento en todos os parámetros que son obligatorios para pago por calidad. Bueno, simplemente no tema, todos sabéis que é o legal, pero quero recalcar aquí porque a veces vexo que é necesario dicilo, que a xunta directiva do legal está formada o 50% por a parte produtora e o 50% por a parte industrial. Por lo tanto, as decisións que se tomen aí van ser por maioría de ambas partes. Tamén está representada a Consellería de Medio Rural, o que pasa que en este caso ten voz, pero non ten voto. Bueno, sabéis que as muestras saca a industria, estas muestras deixan a súa fábrica e nós vamos a recollelas todos os días, excepto os sábados. No laboratorio traballamos todos os días, excepto os domingos, e esas muestras que recollemos nós con un servicio de transporte, que son furgonetas refrigeradas, temos 3 para todo Galicia, e aparte de recoller as muestras de pago por calidad, tamén leva todo o material que necesitan para muestreo, os tubos, etiquetas, etc. Unha das cousas que facemos cando recollemos as mostras é comprobar que as mostras na industria estén refrigeradas, estén por debaixo dos 8 grados. Se non é así, vanse rechazar e generar unha incidencia. Outro control que facemos unha vez que, antes de empezar a analizar as mostras, é comprobar que o tempo que transcorriu desde que lle sacaron a mostra ao gandeiro, según a nota que nos poñen nas gradillas de fecha de muestra, ese tempo non sea superior, desde a fecha de muestra hasta a fecha de análise, non sea superior a 2 días para analizar bacteriología e inhibidores. E se é superior a 3, xa non se lle fai nada. Isto levámoslo a rajatabla, de acordo ca fecha de muestra que nos poñen as industrias. Unha vez xa, cando empezamos a recepcionar muestras, bueno, no legal temos unha máquina moi automática, analizamos unha media de 12.000 muestras ao día, xa pode ser automática, que o que fai é, bueno, lee o código de barras das muestras, e unha vez leído este código de barras das muestras vai nas clasificar en función dos parámetros que lle haxe que facer a cada unha desas mostras. Isto é a industria que previamente nos dice que parámetros quer que lle fagamos. Esas mostras gardanse en cámaras para despois ir pasando ao laboratorio a analizar. Esta é unha visión así amplia do laboratorio instrumental, e en este laboratorio onde se fai todo pago por calidad, control leiteiro. Aquí é onde vamos facer inhibidores, que é o tema que nos toca. Entonces, que son inhibidores? Isto, sobre todo, os gandeiros a veces preguntan que son inhibidores. Son calquer sustancia que impida que crezcan as bacterias. Que ocorre? Que é un término que normalmente se asocia a antibióticos. Pero pode haber outras sustancias que impidan que crezcan bacterias, como poden ser, por exemplo, os produtos de limpieza, que generalmente non dan positivo, pero que se non se usan a concentración que indica o fabricante ou non se aclara correctamente a instalación, entón sí que poden chegar a dar. Non obstante, os inhibidores bacterianos que máis encontramos no leite son antibióticos, e dentro destes os betalactámicos, asociados ou non a outros antibióticos. E outra cosa que quero destacar a isto é unha cousa que me parece que é interesante non olvidar. Según a legislación europea, o titular de explotación é o responsable de garantizar que a leite que lle entrega a industria é unha leite segura para o consumidor. Que se entende por leite segura? Bueno, todos sabemos que leite segura, en este caso, con respecto ao antibiótico, vai ser aquela leite que non teña nada de antibiótico, ou, se ten, pode ter, sempre cando a concentración dese antibiótico este por debaixo do límite máximo de residuo. Que se entende por límite máximo de residuo? Pois é a máxima concentración de antibiótico legalmente permitida que pode haber no leite, para que de maneira que ese leite sea seguro para o consumidor. Todo este rollo ven dicir isto que acabo de decir. Todos os principios activos antibióticos van ter fijado, definido por lei, cal é o seu límite máximo de residuo, como podéis ver aquí. Aquí temos diferentes antibióticos, diferentes límites de
de residuos e todos estes datos defínense en partes por billón, o sea, moi pouca cantidad, como podéis observar. Según que antibióticos se permite máis ou menos. Bueno, anteriormente marquei en color rojo estes dous antibióticos, son cefalosporinas de terceira generación e de cuarta generación, así como tamén marco de color rojo as quinolonas, que tantos outros como estes son antibióticos que supoño que xa todos oístes falar do famoso PRAN, e que son antibióticos que se vai a regular, de feito en moitos países xa está regulado o seu uso, de maneira que se van a aconsellar usalo solo se hai un antibiograma que indique que non hai outros adecuados e que os únicos que poden servir para combatir esa infección son estos. Sabéis que están generando moitas resistencias bacterianas, é un tema que non podo pasar sin dicir, que temos que concienciar todos no bon uso dos antibióticos, no uso responsable sobre todo. Bueno, este é un exemplo para que vos fagáis unha idea do que pode contaminar, por exemplo, unha cánula de penetamato que lle poñamos a unha vaca que dá 10 litros de leite, entregamos ese leite á industria, podemos ver, se facemos cálculos, como a cisterna con 10.000 litros de leite vai ter unha contaminación de penetamato casi que 4 veces superior ao que a legislación permite que haxa dese antibiótico. Fijaos, unha cánula de penetamato solo. Isto é para facerse unha idea do que isto significa. Por outro lado, a legislación española con respecto ao test de detección de antibióticos dice que os gandeiros antes, o sea, na explotación, antes de cargar o leite, se desconfía ou se hai sospecha de que pode haber antibiótico, se lle faga un test de inhibidores, e ese test ten que detectar al menos amoxicilina, ampicilina e oxitetraciclina, betalactámicos e tetraciclinas. Tamén dice que a cisterna, antes de que lle a descarguen, sabéis que teñen que sacar 2 muestras de cada cisterna, unha delas facer control de inhibidores, bien, pois en esa teñen que a todas facer o control de amoxicilina e ampicilina, betalactámicos, e unha vez de cada 5 facer o control de oxitetraciclinas. E nos laboratorios exígenos, lógicamente, que detectemos o máximo posible, pero al menos que estos antibióticos. Bueno, o tema, vou ir un pouco rápida que vexo que o tempo me pilla. Bien, entonces, todos os laboratorios interprofesionales temos test microbiológicos. Test microbiológicos son test que detectan unha amplia gama de antibióticos, pero non hai ningún no mercado que sea capaz de detectar o que a legislación pide. Por lo tanto, en uns antibióticos vai detectar máis e outros menos. Entonces, decidiron os laboratorios profesionales pois que fora a xunta directiva do laboratorio a que decidira que test microbiológico usar, porque este é o test que logo se vai informar no boletín dos gandeiros. Entonces, é moi importante que este test cumpla a legislación na medida do posible. E ademais, outro test que hai que ter é un test rápido, que este test os laboratorios úsano para ver, según nos exija a norma, si ese antibiótico que deu positivo é un betalactámico ou unha tetraciclina, e agora o borrador xa contempla tamén controlar quinolonas. Nós isto xa o vimos facendo hai 3 anos, o control de quinolonas. Xa comentei que son as xuntas directivas que non deciden, por tanto tamén son os gandeiros, os representantes gandeiros, os que están tomando esta decisión de que test usar. No legal, o test que temos é o del BOTES. Despois de haber feito un estudio moi amplo con 4.000 e pico mostras analizadas en todos os test que había no mercado, nese momento viuse que o que máis adecuaba a norma era este. Os test microbiológicos e todos o que teñen é unha bacteria que é o Bacillus stereotermófilos con un colorante que de bromocresol en este caso, que o que ocurre, o test consiste que cando se sembra dosifica leite e se incuba esa placa a unha temperatura adecuada para que a bacteria se desarrolle, crezca, a bacteria vai producir un ácido. Ese ácido que fai é cambiar de color e pasar o color púrpura a un color amarillo. Entonces,
Si pasou a color amarillo, por que? Porque a leite non tiña nada que lle impidira crecer a bacteria, polo tanto vai ser negativo. Si non cambiou de color, por que? Porque esa leite tiña algo que lle impediu crecer a bacteria, así de fácil. No obstante, sempre é conveniente meter testigos negativos e testigos positivos en todas as placas. Bueno, isto, como dixen, dosifícase o leite, no caso do Ligal con un sistema automático, dosifícase 100 microlitros de leite en cada pocillo para cada muestra, e o que hai que facer é incubar esa placa e logo ler o color. No Ligal facémoslo con uns equipos automáticos que non hai que estar pendiente deles para ver a lectura, porque eso sí, é moi importante non deixar pasar de tempo a incubación e a temperatura. Esta bacteria, a bacteria que hai nestas placas, como dixen, é un bacillus termófilos que crece a 64 grados máis menos 2. Se a temperatura é inferior ou superior, non vai crecer ben, non vai reducir ben o color. E o tempo tamén é importante. Nós traballamos, e debese traballar sempre a tempo variable, que sea a placa a que nos diga se está ou non. Como? Pois metendo testigos negativos, de maneira que cando viraran os testigos negativos, quer dicir que a incubación acabou. E tamén é conveniente meter testigos positivos para garantizar que a actividade da bacteria é adecuada. Non podemos olvidar que estamos falando de seres vivos, bacterias, seres vivos. Por lo tanto, a actividade nunca é igual en todas as placas. Por lo tanto, eu fago aquí un chamamento aos gandeiros que cando fan este test nas súas casas teñan cuidado con este tema. Por que? O tema da temperatura é moi importante e non digamos o tempo. A maioría creo que traballáis a tempo fijo, creo que son 3 horas. Bueno, eso é moi relativo. Porque eu podo dicir que no Ligal oscila entre 2 horas e 20 a 3 horas menos cuarto tempo de incubación. Depende da bacteria, como esteja activa. Por lo tanto, ojo con isto. Os gandeiros que fan esta prueba, procurai, eu non aconsellaría nunca facela no tanque, si ao mellor en vacas, depende do leite que den e da concentración de antibiótico que teñan, pero bueno, porque aí, ainda que non sea moi sensible, nin moi específico, vai a diluirse no medio do resto da outra leite e pode que acerte. Pero en tanques nunca, porque se poden levar unha sorpresa, porque a detección é moi diferente. O que poden é mandar a muestra ao Ligal, iso que sepáis. De feito, moitos gandeiros a mandan, porque vamos ao mesmo test, entón sempre é máis lógico. Aparte, temos que saber se é un beta-lactámico ou non, ou unha tetra ou unha quinolona. Para iso usarse os tests rápidos, no caso do Ligal, eligiuse o Rosachar. É importante que o test rápido teña unha limitación similar ao test lento. Por lo tanto, o Rosachar, en este caso, vai ben para adaptarse ben ao Delvo. Tamén, insisto, temperatura e tempo. Isto debe ser sempre o que o fabricante ou test que uséis aconselle, que isto pode variar. E a lectura nunca se debe facer a ollo, nunca a lectura visual, sempre con fotómetro, porque se é un positivo claro, vai se ver claro, pero se está en dudas non se vai a ver. Entón, para iso é conveniente unha máquina que diga que o resultado se é positivo ou non. Entón, o protocolo de inhibidores do Ligal, que todos sabéis, pero que vou resumir moi rápido aquí, vai a ser: a industria saca a muestra, nós vamos a buscar todos os días, chega a noite e nós a 6 da mañá xa empezamos a analizar as mostras. Sobre 8 e pico 9 xa empezamos a ter resultados. Entón, se a mostra é negativa, ningún problema. Infórmase no boletín co resultado do test lento. Se é positiva, tamén se informa no boletín co resultado do test lento. Pero, que ocorre? En primeiro lugar, hai que comunicámoslo no mismo momento que temos resultado, por SMS ao gandeiro, a industria tamén se comunica e a Consellería do Medio Rural. E con esta muestra a que logo vai a causar baixa no recalde durante 6 meses. Test rápido, perdón, test lento. Esta muestra que deu positiva, entón temos que saber que tipo de antibiótico é, se é beta-lactámico, tetra, quinolona ou outros diferentes. Entón, o que facemos é, vai un inspector do Ligal, o mismo
día que analizamos a mostra, que suele ser o día siguiente a haberla sacado a industria, e polo tanto é unha leite diferente, polo tanto máis normal é que xa que haxa máis negativos, e o que fai o inspector vai ser en primeiro lugar valorar si ese positivo era un betalatámico, tetraciclino, quinolona. Si é así, el leva o test Rosachar e fai o test na explotación, de maneira que podamos liberar o leite o antes posible. Si é positivo, si volve ser positivo na explotación, entón inmobilízase, ponse unha etiqueta roja que moitos conocéis, e a continuación, o día seguinte normalmente vai a Consellería de Medio Rural, os servicios oficiales, a sacar mostra, xa como mostra oficial. Pero se é unha mostra que deu positiva a outros antibióticos diferentes a estes, entonces o inspector inmoviliza o leite e saca unha mostra que trae poligal, repetimos o protocolo completo, e se dá positiva tamén comunícase a Consellería de Medio Rural que o día seguinte pasaría a facer control oficial. A parte de controlar quinolonas a todas as positivas, tamén lle facemos control aleatorio a un 10% das explotacións que hayan dado negativa, non positiva, senón que hayan dado resultado negativo no test. Porque o test lento detecta bastante mal as quinolonas, é por eso que facemos este outro control. Entonces, se dá positivo, ese comunícase a Consellería de Medio Rural que vai seguramente facer un control aleatorio, ela, a Consellería de Medio Rural, pero en este momento non nos vais a accionar por eso, porque nos logo que vamos a facer unha verificación por HPLC para ver se esa cantidad de antibiótico que hai de quinolona en este caso supera o LMR ou non, vale? Se supera o LMR, sí que entón xa pasaría, inmovilizaríase, pasaría a control oficial. Bien, entonces, o protocolo que facemos en controles oficiales vai ser exactamente igual, ben en o legal, fai exactamente o mesmo control que se fai os gandeiros, o mesmo test, todo igual. A diferencia é que as muestras oficiales, a legislación exige que se identifique cal é o antibiótico e a que concentración está ese antibiótico para saber que se supera ou non o límite máximo de residuo permitido. Bueno, o 94,7% dos antibióticos que encontramos son betalactámicos, solos ou asociados. A causa principal de antibióticos sabéis que é a mamitis, seguido dos tratamientos de secado. Quero facer fincapé aquí, o que dicen os gandeiros, que imposible, non pode dar positivo, porque esperei o pedido de supresión. Bueno, pois, ocorriuseme poñer estas ideas aquí. Hai unha serie de factores que poden modificar o tempo de espera, como son, por exemplo, patologías porperales. Unha mamitis pode producir un daño na barrera hematomamaria. E que ocorre? Pois que o antibiótico que hai na sangre vai pasar ao leite. Iso pasa co cetiofur moito. Hipocalcemia e metritis disminuye a produción láctea e que ocorre? Pois que o secado vai tardar máis en desaparecer. Cetosis, fallo en función hepática, polo tanto o antibiótico vai tardar máis en degradarse, polo tanto máis tempo vai permanecer no organismo. Outras causas que vemos que hai, tratamientos individuos, por exemplo, produtos zoosanitarios non registrados para vacas, que se dá a vacas, cal é o período de supresión, non sabemos. Produtos zoosanitarios inadecuados na fase productiva, por exemplo, dar un tratamiento secado en lactación, período de supresión, non se sabe, moita. Sobredosificacións, pois que cánulas que hai que dar cada 24 horas, pois que as den cada 12 horas, ou cánulas que hai que dar cada 3 ordeños, o sea, solo 3 ordeños, dalo máis de 3 ordeños, ou uso, que pasa, de tratamientos intramusculares por vía intramamaria, período de supresión, ou unha cousa que si está ben facer, se é necesario, que é asociación de tratamientos intramusculares con intramamarios. Isto sí se pode facer, pero ojo, que período de supresión, pois sería este caso, un intramamario, un intramuscular, 4 ordeños, 5 ordeños, período de supresión, non sabemos. Bueno, pois entonces, o período de supresión en esos casos está legislado que ten que ser mínimo 7 días. Vale? Entonces, isto é
un tema que non podeis nunca olvidar. En caso de dúda, aconsellamos que mandéis a mostra legal. Porque vai, o que dicía antes, o lente realizado na explotación non vai ter a mesma sensibilidade nin especificidade que vai ter o do legal. Bueno, este xa é un resumen de mostras que fixemos no ano 2008 para que vos fagais unha idea, que me queda moi pouco tempo. Bueno, no ano 2018 analizamos todas estas, en total 3.300.000 e pico mostras, somos unha fábrica de análisis casi, das cuales o 46% eran de pago por calidad, 52% control leiteiro e un 2% de outras, entre elas sanidade animal. Bien, teño que decir que non me acordei poñelo, que este 46% de mostras de pago por calidad corresponden en determinacións ao 60% de determinacións, o sea, o 60% de determinacións que facemos no legal proceden de pago por calidad e o 40% de control leiteiro. Outra cosa que podemos presumir en Galicia é de isto, o sea, no ano 2018 había 7.907 explotacións, das cuales a máis dun 84% das explotacións sacouselle ou teñen muestra un mínimo de 15 muestras ao mes, mínimo, 15 muestras ao mes, tendo en conta que normalmente as industrias sacan mostra cada 2 días, podese decir que un 84% das explotacións sacaronlle muestra para inhibidores cada vez que lle recolleron o leite. Por lo tanto, no obstante, teño que decir tamén que a todas as muestras que veñan ao legal, a todas se vai facer análise de inhibidores. Os demás parámetros depende, pero inhibidores a todas. Total das explotacións que houve no ano 2018, que como dixi 7.907, deron positivas un 8%. E deste 8% que deron positivas, houve un 14% que foron residentes, que tuveron 2 ou máis veces no ano positivo a inhibidores. Isto é a nivel de explotacións. A nivel de mostras, pois de inhibidores fixeronse 1.300.000 e pico, de estas deron positivas un 0,056%, unha mellora importante, como veréis, e de este porcentaje, cando foi o inspector outra vez, deron positiva no test rápido, non? Perdón, no test lento. Pois despois vai o inspector á industria, pois cando foi o inspector á industria volveron dar positivas un 14% delas, que son as que logo vai ir a Consellería de Medio Rural a sacar muestra oficial. E por último, esta gráfica que, bueno, que eu creo que é para presumir da calidade de leite que temos en Galicia. Aquí se ve a mellora tan grande, aquí temos o porcentaje de inhibidores positivos frente ao largo destes anos que aquí poño, sobre o total de mostras. Por lo tanto, vemos que como mellorou pasando no ano 2001 de ser casi un 0,6% a ano 2018 un 0,056%. Por lo tanto, a mellora é moi grande. Eu teño que decir que todavía tiñamos que mellorar un poquinho máis, sei que é difícil, pero bueno, sobre todo o uso responsable de antibióticos creo que é un tema que temos que destacar moito, e tamén con todo isto eu creo que podemos aquí todos presumir da leite que temos, que é unha leite, eu penso que hoxe en antibióticos de logo podemos garantizar que tanto en Galicia como fora de Galicia é un dos alimentos máis controlados, sin duda, e que tamén teño que decir que a calidad higiénico-sanitaria do leite mellorou muchísimo, é boísima, e que desde aquí invito a todos a que consumamos moito leite, que temos un leite maravilloso e é moito mellor do que nos dicen moitos médicos para a maioría da xente. Vale? Moitísimas gracias, Marisa, pola túa presentación. Bueno, algunha pregunta? Temos 5 minutos para preguntas antes de facer a pausa do café. Marisa, fixeches un comentario. Nos a nivel de granxa sempre recomendamos que todas as vacas que se traten, estamos moi concienciados ca reducción de uso de antibióticos. Penso que podemos
a nivel de ganadería mellorar cada vez máis as pautas de manejo e iso vai a redundar na reducción de uso de antibióticos, non? Penso que temos que ser consecuentes co momento que nos toca vivir e é o normal. Siempre intentamos inculcar que todos os tratamentos que se fagan nas explotacións, independentemente do que poño no prospecto, sempre se faga unha prueba de inhibidores antes de enviar esa leite ao tanque, porque é un feito que a final de mes che supón, aparte do riesgo sanitario, para a propia explotación, unha merma importante nos ingresos. O sistema que está utilizando normalmente é esta estufita pequena, penso que é o Telbotest, o que se utiliza nas ganaderías, e dices que non é de todo fiable, porque realmente... A ver, fiable é se se fai ben, e é o tema. Que ocorre? Que eu creo que no que eu sei, as que hai na ganadería traballan, teñen que cobar todos a tempo fijo 3 horas, non? Eso ten un riesgo. É o que hai e o que hai que facer, pero ten un riesgo. Porque dicen, a bacteria é un ser vivo, hai que incubala a temperatura adecuada, é o tempo adecuado. En primeiro lugar, habría que controlarse a temperatura do incubador que temos, sempre está ben, porque as temperaturas hai que controlalas, os equipos non están ben sempre. Por outro lado, o tempo. Traballar a tempo fijo a mí pareceme un poquinho arriesgado, pero isto é, claro, se a pon a vaca que vai dar pouca cantidad de leite mezclada nunha gran mezcla que é o tanque, ao mellor, dependendo da concentración que teña, non olvidemos o exemplo que puxen da cánula esa, de penetamato, pero o normal é que se diluya. E non haxa gran problema, porque ainda que o gandeiro diga que é negativo, metia, pero despois que resulta que ao mellor non é tan negativo. Porque, insisto, as bacterias non están sempre igual de activas como as persoas. Por lo tanto, a actividade vai a variar e, por lo tanto, ao tempo que lle leve transformar o color de púrpura a amarillo vai a depender da actividade que teña a bacteria. Así que traballar a tempo fijo ten un riesgo. Eu aconsello sempre que as manden a analizar algún laboratorio con garantías. Sobre todo se porque eso que estás mencionando pasa, efectivamente, perdón. Eso pasa, efectivamente, moitas veces dá negativo na ganadería e despois ven o dichoso informe POS e o agradecido SMS que dá positivo, co cual genera unha situación de tensión que a mí me dá ben, aquí dá mal. Por eso, nós nunca, de verdad, non aconsellamos que se fagan nas explotacións. E se se fai, que se faga tendo moi en conta isto, porque despois hai sorpresas. Entonces, a ver, mandaron a muestra por o leiteiro ao legal, además son baratas, que se fora algo caro, pero é baratísimo, non supón nada. Nos analizámola, pois chega igual que as muestras, o día siguiente de recibila. Entonces, isto sempre é máis fiable. Evitamos sorpresas. E xa nos tanques, eu non a faría bajo ningún concepto, porque de verdad que hai xente que se leva moitas sorpresas. E desde logo o ideal sería meter un testigo negativo, pero isto non o están facendo tampouco, no que eu sei. Porque como sabes tú que acabou a incubación? Porque son 3 horas, porque dice o fabricante. Sí, pero depende. O sea que non existe ningún test que se poida facer de unha forma, unha instalación sencilla, nunha fiable. A ver, se o gandeiro na súa casa tuvera un baño María ou un estufo ou algo que tuvera garantizado que a temperatura é adecuada, é controlada por reloj, é meter a testigo negativo, eso, pero creo que isto non procede. Entonces, o test fiable non é se se fai ben, a bacteria está activa e tal, pero hai estes problemas que acabo de dicir. E sobre todo, a ver, se há un positivo claro non lle vai afectar, se há un negativo claro tampouco. O problema desto que é? Pois cando está aí no límite, que é negativo, é positivo, a ver, pois aí é onde está o gran problema. Bien. Alguna pregunta máis? Nada máis, bueno. Pois moitísimas gracias, Marisa, pola charla. A vos.